sabido que os días da semana manteñen a memoria de realidades astronómicas. O período máis pequeno pero maior cun día que se pode observar mirando para o ceo é a semana, que é o tempo que tarda a Lúa en cambiar de fase. Os 7 astros que se poden ver a simple vista son o Sol, a Lúa, Marte, Mercurio, Xúpiter ou Xove, Venus e Saturno. E os antigos romanos dedicaron un día a cada un destes astros. Daí saíron os nomes dos días: luns, martes, mércores, xoves e venres. Por influxo xudeu, o día de Saturno pasou a ser sábado, do hebreo Shabbat, que significa descanso, pero o inglés aínda di Saturday, e o día do Sol, en inglés Sunday, pasou a ser día domingo, de Dominicus, é dicir, día do Señor. Pero no século VI, dende a Pannonia á actual Hungría, veu a Galaequia San Martiño de Dume, que fixo un gran traballo para instalar aquí a pureza do cristianismo. E parecéndolle que os nomes dos días da semana evocaban non simples astros, senón deuses pagáns, mandou que os nomes da semana pasasen a ter número ordinal. Sábado e domingo deixounos coa denominación xudeo-cristiá. E así, empezando a semana no domingo, o luns chamoulle feria secunda, o martes feria tercia, o mércores feria cuarta, o xoves feria quinta e o venres feria sexta. Destas denominacións que aínda conserva a liturxia, naceron as denominacións portuguesas: segunda-feira, luns, terça-feira, martes, quarta-feira, mércores, quinta-feira, xoves e sexta-feira. venres. Dume está ao pé de Braga e San Martiño tivo máis éxito na Galaequia do Sur que na do Norte, a nosa, porque os nomes dos días da semana son hoxe unha das máis visibles diferenzas entre o galego e o portugués. Cando entre 1974 e 1976 os lingüistas do Instituto da Lingua Galega recolleron os datos do Atlas Lingüístico, só detectaron reliquias destes nomes. Sistallo en Cospeito e Vilachán en Tomiño conservaban o sistema completo, incluindo o nome de primeira feira pro domingo. A eses dous lugares uníase Calvos, en Calvos de Randín, para conservar segunda feira e terceira ou tercia feira. En cambio, cuarta-feira, carta-feira, corta-feira ou simplemente cuarta mantíñase en 56 puntos da metade occidental de Galicia, quinta-feira ou quinta en 44 puntos e sexta-feira en 11. No cantiqueiro popular queda tamén algunha reliquia da cuarta, quinta e sexta, pero hoxe as formas mércores, xoves e venres estendéronse por todo o territorio. Ben falado. Pono a galiña e del nace despois un pitiño. Un ovo. Mas como sabes? É importante que vostedes saiban que os nomes de luns, martes, mércores, xoves e venres xa se usaban en galego nos séculos XIII e XIV. Están nos documentos de hai 700 anos. Pero aínda quedan algunhas reliquias daquelas denominacións porfeiras que impuxo San Martiño de Dumio e que hoxe é característica do portugués. En 1869, Xosé Casal Lois recolleu en terras de Pontevedra esta cantiga: quinta-feira fai un ano xa che quitei o cariño, agora cando ti cases xa levas feito o camiño. Quinta-feira e o xoves. É moi coñecida esta outra que ten moitas variantes: hoxe luns, mañán e martes, corta-feira logo ven, domingo tárdame un ano para ver a quen quero ben. Corta-feira e o mércores. Pero, naturalmente, os nomes de luns, martes, mércores, xoves e venres aparecen noutras cantigas. A min venme á cabeza unha picaresca que lle fixeron en Cambados ao máis preguiceiro da vila e que reparte así o traballo da semana: luns de carallada, martes mala gana, mércores de tormenta, xoves mala venta, venres traballar, sábado cobrar e domingo descansar. Nós somos xudeo-cristianos. O nome de sábado ven de Shabbat, que significa descanso. Así que nós descansamos o sábado, ou procuramos descansar o sábado como os xudeus, e procuramos descansar o domingo como os cristianos. A